Este 2017 é o ano de homenaxe a Maruja Mallo, musa do surrealismo español e orixinaria de Viveiro. O Día das Artes Galegas, o vindeiro 1 de abril, está dedicado á súa figura. Por elo, Deputación Concello de Viveiro e a Real Academia Galega de Belas Artes reuníronse para iniciar a colaboración que, a partir de agora, vailles levar a elaborar a programación de actividades coa que pôr en valor a figura e obra desta artista durante todo este ano. Estudiamos varias posibilidades de exposicións, de conferencias, incluso posible a creación dun posible premio Maruja Mallo este ano, pero bueno, eso está pues, un pouco no aire, ¿no? Queda un pouco aí a disposición de presupuestaria e a disposición pues, do tempo que sexa necesario pues, para levar a cabo estes actos. A primeira destas actuacións é o acto de homenaxe que se celebrará en Viveiro o día 1 de abril, Día das Artes Galegas. Unha lección magistral por parte dun académico sobre a figura homenaxeada, unha intervención da presidencia da académica, unha intervención dos poderes políticos relativos ben da cidade, ben da Diputación e ben da Xunta de Galicia, que son os que intervenirán no acto. E tamén pois, unha intervención musical que tamén estaría por determinar. Viveiro, a súa cidade de nacemento, cobrará especial protagonismo coa celebración do acto central dedicado ao artista. Evidentemente, para nós é unha gran responsabilidade que o acto central fegase en Viveiro. E hoxe, bueno, pois non se concretou nada, si se concretou que o día 1 farase aquí en Viveiro, pero estaremos, hoxe foi unha primeira línea de contacto, unha primeira línea de traballo e bueno, vamos a empezar a traballar para que todo saia ben. Os membros da Real Academia Galega de Belas Artes recibiron na reunión os novos obsequios institucionais e únicos da Deputación de Lugo. Foi a primeira vez que se fixo entrega das pezas elaboradas polos usuarios de Asnais nos obradoiros de cerámica e carpintería deste colectivo social.